O exercicio 5 é contabilizar un préstamo recibido por unha empresa un préstamo moi sinxelo, cuns datos moi sinxelos. Danos aquí no enunciado pois todas as características. O primeiro que temos que ver é que este tipo de préstamo é con xuros explícitos, é dicir, explícitamente se di que é un tanto por cento anual de xuros, anual ou semestral, da igual, que está estipulado explícitamente o tipo de xuros que se aplica. Iso significa que o préstamo é con xuros explícitos, e a súa contabilización é distinta a cando se trata dun préstamo con xuros implícitos. Ben, toda operación de préstamo ten asociada un cadro de amortización. O cadro de amortización, a súa elaboración non é materia de contabilidade e fiscalidade, sino que é materia doutro módulo deste mesmo ciclo de xestión financeira, pero este sí que sería o documento soporte que utiliza o contable para poder facer todas as contabilizacións relativas ao préstamo. Entón, sí que é interesante entender un pouquiño como é este cadro, interpretar este cadro. Vale. Na primeira columna dásenos as datas fundamentais, os momentos fundamentais do préstamo. A semestralidade significa os cartos que vai pagar a empresa para devolver o préstamo, neste caso cada 6 meses, e que inclúe tanto a devolución do principal, é dicir, devolver os cartos que deixou a entidade financeira, como pagar os xuros correspondentes a esa operación de financiamento. Ben, lóxicamente, como isto é constante, de acordo? Como sempre se devolve o mesmo, dentro desta semestralidade sempre vai haber unha cota de amortización, é dicir, a parte que sirve para devolver o préstamo, e unha cota de xuros, é dicir, o que se paga por xuros, o que se paga pola operación financeira. Dicía, como isto sempre é constante, lóxicamente, isto vai ir en aumento e isto vai ir diminuindo, pero sempre estas dúas cantidades teñen que sumar o mesmo. Vale, aquí teríamos o capital pendente, é dicir, o que lle resta á empresa por devolver de préstamo, e o capital amortizado, que sería o que xa leva devolto. Como se vos di nas solucións deste exercicio, nos exames de contabilidade vos non tedes, muitísimo menos que saber elaborar este cadro. Insisto que isto é parte de outro módulo, pero sí é certo que tedes que saber interpretar o cadro, porque estes datos son os que me dan as contías que eu necesito para facer os asentos correspondentes. Estes asentos que hai que realizar na vida do préstamo iniciaríanse coa concesión do préstamo, co ingreso dos cartos na conta da empresa por parte da entidade financeira. Neste caso, o préstamo son 30.000 euros, pero ten uns gastos iniciais de 250. Por lo tanto, a empresa vai recibir 30.000 euros na súa conta? Non. Vai recibir 30.000 euros menos 250 que o Plan Xeral Contable para PEMES permítenos leválo directamente a unha conta de gastos. Por lo tanto, teríamos eses 250 por esa comisión inicial, eses gastos iniciais, a unha conta do grupo 6 e 29.750 a conta banco conta corrente pola entrada dos cartos na conta da empresa. No haber, como contrapartida, lóxicamente temos que contabilizar a débeda que ten a empresa coa entidade financeira, que obviamente ten que ser 30.000 euros, que é o principal, que é o que a empresa ten que devolver, independentemente de que ademais teña que pagar xuros. Pero o que ten que devolver, o pasivo que ten, son 30.000 euros. Que ocorre? Que hai que diferenciar, hai que saber diferenciar ben entre que parte é a curto prazo, é dicir, a un ano ou menos, e que parte é a longo prazo, é dicir, a máis de un ano. Para iso teño que ir á columna do capital pendente, ou do capital amortizado, máis cómodo no capital pendente, e ir vendo que cotas son a un ano ou a máis dun ano. Se facedes o cálculo, neste caso sería a curto prazo, e sería a primeira cota simplemente porque a segunda xa é dentro dun ano e un día e, polo tanto, é a longo prazo, e o resto sería a longo prazo. O segundo punto temporal importante é final de ano, 31 do 12. Por qué? Porque nese momento
Vaise de indicar unha semestralidade. Entón, a semestralidade sempre se contabilízase da mesma maneira. En primeiro lugar, recoñecemos o gasto polos xuros. 1032,24. Por que 1032,24? Pois porque é precisamente o que me di o cadro de amortización do préstamo, que é a cota de xuros da primeira semestralidade, que é a que estamos contabilizando. Entón, contabilizamos ese gasto por 1032 e levámolo a unha conta de pasivo, porque isto vai ter que pagar a empresa en breve, é dicir, no mesmo día, de feito, e levámolo a conta 527. Cando se realiza o pago da semestralidade, eu sei que vai haber unha saída por banco de 8.156,05. Por que? Porque, como xa dixemos antes, isto é o pago da semestralidade. Isto é o que sempre, cada unha das semestralidades, a empresa vai pagar. Se é o que vai pagar, é o que sae por banco. Que pasa? É todo xuros? Non, xuros son 1032,24. E o resto, 7.123,81, é o correspondente á cota de amortización, é dicir, o que destina da semestralidade a devolver o principal do préstamo. No 31 de 12 do primeiro ano, outro punto importante que temos que contabilizar, outro aspecto importante que temos que contabilizar, é que se ben é certo que inicialmente cando se contabilizou a recepción do préstamo había parte a curto prazo e parte a longo prazo, como agora xa pasaron 6 meses, do 30 de xuño ao 31 de 12, hai parte da débeda que era inicialmente a longo prazo que agora pasa a curto prazo. É dicir, vai haber que devolvelo, vai haber que pagalo en menos de un ano. Por lo tanto, aínda que antes inicialmente era a longo prazo, agora é a curto prazo. E basicamente, iso pasa coa segunda cota de amortización, porque a terceira vence nun ano e nun día. Polo tanto, a segunda cota de amortización pasa de longo prazo a curto prazo. Como facemos isto? Saldamos. Facemos unha anotación no debe, cargamos a conta 170 por a contía desa segunda cota e creamos a conta que é a curto prazo por esa contía de 7.368,93. O segundo punto importante, punto importante no tempo, sería o 30 de xuño do primeiro ano. Non no ano 0, senón no ano 1. Por qué? Porque aí ven a reivindicación do segundo término da segunda semestralidade. Vale. A estrutura dos asentos é exactamente igual, é dicir, recoñecemos os xuros na conta 662, pasámola e recoñecemos a débeda por 527 e pagamos a semestralidade que, como xa dixemos antes, é exactamente igual a contía a pagar, o que varía é isto de aquí. Por que varía? Pois porque sabemos que estas contías de aquí van variando, inda que isto de aquí sexa sempre o mesmo. O 31 do 12 do ano 1 facemos a reclasificación da débeda, pasa todo xa a curto prazo, por lo tanto, eliminamos 270 e levámoslo a 520, e ao mesmo tempo facemos o pago da seguinte semestralidade, como sempre, a 662 a 527, 527 520 a saída por banco. Por último, o último momento que hai que contabilizar do préstamo sería a contabilización da última semestralidade, do pago da última semestralidade. A estrutura sería exactamente igual que todas as anteriores, 662 a 527, 527 520 a 572. O único que vai cambiando son as cantidades, que esas son as que eu teño que ver no cadro de amortización para saber en cada semestralidade, en cada período, cando vence cada termo, canto é cota de amortización e canto é cota de xuros, pero a estrutura dos asentos sería exactamente igual. Por último, para finalizar, facer unha pequena observación é que neste exercicio, se facedes o maior, que deberíades facer o maior, porque como se vos avisa varias veces nos exercicios, no examen vai haber que facelo, polo tanto, deberíades ir practicando con el, veredes que a conta de banco
presenta un saldo acreedor, porque saen máis cartos aos que entran, vale? Iso na realidade non podería ser así, de acordo? Pero, bueno, por facelo máis sinxelo a nivel pedagóxico, pois non se fixo ningún asento antes para meter cartos no banco e por iso queda ese saldo, pero vamos, é simplemente no exercicio.